Hola, son as 19:57, faltan 3 minutos para as 8 en punto. Estame preguntando unha cousa ao noso invitado de agora. Agora lle vou a contestar cando sabemos. Lembrade que estamos nestas sesións de comer e falar live, vale? No que estamos, pois, estos días falando pois con vos amigos, profesionais, pasando un bo rato, un rato agradable, ou polo menos intentando, e escoitando pois cousas interesantes e botando unhas risas, non? Sobre todo tratando, como sabedes, de entreter. Acabase de conectar o que vai a ser o noso invitado. A esa pregunta que me fixeches por WhatsApp, digoche que sí, vemos a fórmula. Explico vos por qué. Bueno, estou ahora falando con o noso invitado un pouco porque o que queremos é que este espazo que facemos en directo sea a parte de un rato de charla, de risas e de escoitar un pouco opinións de compañeiros e amigos, e tamén servir, neste caso, como medio tamén un pouco de comunicación de coñecidos, amigos que temos en diferentes puntos, non só de Galicia ou de España, sino do mundo, pois para poder falar con eles e contar un pouco como están vivindo todo isto en diferentes puntos, vale? Se non é hoxe, se intentaremos ao longo destes días, ou polo menos servir un pouco tamén como vía de comunicación. Xa vos dixen pola mañán, vale, que se tiñedes eso, algunha persoa que estivese, que tivesedes como contacto, que apetecese contarnos un poquinho como está sendo pois estos días para eles, pois estáme dando este foco así na cara, así. Estes días, si queren falar connosco, pois a través de Skype, que como conectamos cos invitados, se é posible, pois nos gustaría poder escoitalos, falar con eles e que vos nos facilitedes ese contacto. Lembrade que me enviades un mail, en vez de poñelo aquí públicamente, a comerefalarsiradio@gmail.com comerefalarsiradio@gmail.com. Pois enviades aí, e se non, vos digo, ainda que así en principio non sei se daré escollido tal, pero bueno, para buscarme a min en Skype é j.m.g.b. j.m.g.b. Eso sería un pouco raro, pero algún día o explicarei. Son as 8, vou chamar os nosos invitados, a ver se están aí listos. Agora vos contarei quen é. Xa sabedes, veña, todos a bailar a música do Skype. Ten, ten, tin, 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 tin. Hola Isa, hola Oliveira. Boas. Que vexo que tes aí o público aplaudindo, non? Estamos... Bueno, lembra que non me vas a ver moito por diante da pantalla porque estou así para que nos podan ver os invitados, vale? Pero ti fala comigo, vale? Escoitas a miña voz. Estamos escutando os aplausos, ainda escuto un pouco baixiño porque, bueno, teño aquí un invento parecido ao teu coa tablet. Efectivamente, eu estou aquí aproveitando, perdón, o sea, de vez en cando parece que meto aí a pezuña, pero permitídeme así para que se sedes todos saudados. Hola, vale, Arancha, hola. Que te miro por aquí, estou collendo o sistema que tes, entón eu vexo a tua cociña, pero que... Claro, pero ti non fales do que estás vendo da miña cociña, non se te ocurra falar do que estás vendo diante, vale? O sea, imos a ser amigos, entón, a manter a nosa amizade non a perdamos por tonterías como estas, Nada, sabes que non hai problema. Bueno, estamos vendo a un cociñeiro, sí. Un poquinho para atrás para que vexan tamén. Sí, estamos falando con un cociñeiro, de verdade, vos lo prometo que é un cociñeiro. Ou eso di. Pero mirad o que ten montado aí, Aquí hai unha batería eléctrica que non se ve moito tamén. Por aquí hai un teclado e tal, bueno. Os xoguetes do neno, como digo eu. Isto creo que tamén vai a ser dura esta entrevista, me parece a min. Antes de nada, como sempre, para comezar este comer e falar live, primeiro que ten que sonar é a sintonía. Dalle, Jesús.
Que perdoen os amigos de Talabarte por esta versión tuneada que fai o noso querido Jesús Méndez do que é o Fendendo Hachas Fendendo Hachas de Talabarte, que é a nosa sintonía do programa en antena. Bueno, aproveito para saudar a todo o mundo que vai entrando por aí. Sandra, María, pregunta a Oliveira si estás na NASA. Está na casa, que ven sendo mismo neste caso, efectivamente. Alberto, que tamén entra por aí, saúdos. Pablo Sobrado, Por certo, o que dixen fai un rato, que me gustaría falar con xente que este en distintos puntos de España e do mundo, non? Porque isto é unha crisis mundial e a realidade. Gustaríanos poder charlar con vosco a través do método que estamos utilizando aquí. O digo por xente como Liz, que está en Barcelona, como María, que está en Madrid. Estos días teremos algún invitado tamén de algunhas desas zonas dos que falaremos tamén de gastronomía, pero sí me gustaría coñecer as vosas experiencias persoais. O digo porque ademais hai xente, no caso de Liz, que é unha profesional, ademais unha maestra barista e unha grandísima repostera que está en Barcelona. Non sei como están ali as cousas, pero María, por exemplo, que está traballando nunha grande área e me estivo contando diferentes experiencias complicadas que viu estos días. Me gustaría poder contarlo aquí, o sea, si vos apetece, de verdade o digo, sabedes os que me coñecedes que o digo ademais de corazón, que me gustaría poder estar con vosco, igual que estamos aquí un pouco ca broma e co entretemento, si contar esas experiencias. Os que teñades Skype, insisto, buscádeme j.m.g.b. vale? As iniciais, que son as iniciais do meu nome, José Manuel García Barreiro, vale? Buscádeme por Skype, comunicades vos comigo e tentamos pactar para quedar unha hora e facer un directo e contar un poquinho esas experiencias, porque a verdade é que nos gustaría. Incluso ao longo desta charla, non sei se é posible que me salten aquí as mensaxes, se alguén me escribe ou algo, se é posible, podo engadirvos a conversación con Jesús, e sei que Jesús non ten problema ningún. Bueno, imos a entrar xa en materia, vale? Estaba pensando eu, Xosé Manuel, que gastas motor barreiro, entón, ou que? Sí, de toda a vida, son os máis fiables, xa o sabes. Hola Conchi, como estás? Jesús Méndez é un gran profesional, un grandísimo chef, un mellor amigo incluso, e outro dos que liei un poquinho estos días di Conchi que hai que retrasar 5 minutos a conexión para poder sair a aplaudir. Podedes conectar e a empezar a aplaudir. Claro. Xa sei que temos que retrasar a conexión, pero nos gusta comezar un poquinho antes para ir facendo que a xente se vaya conectando, para que no momento que temos o noso querido amigo e invitado, pois que xa seamos un grupo cando menos interesante. Decía, Jesús, un grandísimo chef, un grandísimo profesional, que ademais xa ten pasado moitísimas veces polos micrófonos de Comer e Falar en Si Radio. Son poucas, digo. Como? Que son poucas veces. Poucas veces, dis? Bueno, que se me fan poucas, quero decir. Pero que xa levas unhas cuantas tamén é certo, Sí, é verdade. Bueno, que non fai un par de anos. Non sei que me di aí, Isa, que xa o fixo. A ver, ti espera un momento, Jesús, ti aí, non te vayas. Non sei si... Teño visita, podo abrir, Xosé Manuel? Abre, por suposto. A ver. Hola. Claro, nos faltábanos... vale, o de aplaudir, vale. Decía que nos faltaba a outra parte da comunicación que era Nati. Miranda, non, espera. Que tes? Aí está. Coñecida nas redes como señorita Carpintero, pero é a nosa querida Nati, é a que ten a paciencia de aguantar o Barbas. A que mantiene cuerdo a un loco. Sí, é a realidade. Por certo, imos a empezar, primeiro, a comezar como sempre, como está sendo... Aquí temos unha circunstancia interesante, porque Jesús é dos que lle toca traballar, pero bueno, como estades levando esta situación, este confinamento que temos todos? Empezo eu. A min, bueno, particularmente faiseme un pouco máis ameno polo detalle de seguir traballando e da que sean menos orillas, non? Pero si é verdad que intentas levar unha
dinámica no día que non se faga todo estar no tempo no sofá, porque senón volves, o sea, voltaste tolo. Entón intentamos pois facer un pouco de exercicio e pois andar tamén un pouquiño por separado, non? Para evitar tantos roces absurdos. Sí, porque é inevitable, o sea. Aquí na casa, dis? Na casa, claro, claro. Espacio pequeño, 2 personas, es complicado. Eu son dos que digo que é imposible ter un roce negativo con Nati. Sí, pero o problema son eu. Claro, o problema é o bicho, o bicho é este é o bicho verdadeiramente que Jesús, a que sí, Nati? Son un inquieto, un formiguillo, entón non... Xa di Oliveira que menos mal que chegou alguén interesante, He de decir que creo que lo llevo peor yo que él, o sea, empiezo a dar vueltas por la casa como una loca y eso que llevo 4 días, 5, sí, no sé cómo acabaré. No, desde o viernes que terminou ela de traballar, pois ela xa queda na casa. Porque ti, Nati, traballas tamén de cara ao público, neste caso nun establecemento, non? Sí. Xa o venres se deu orden neste caso de que non se podía abrir, non? Bueno, el viernes aún fuimos a trabajar. Nos dieron la noticia a las 10 de la noche. Y el sábado fue el día que, vamos, hicimos cuarentena ya. Claro, porque ti, Jesús, para que a xente sepa un pouco por que estás traballando, en que traballas agora mesmo, e por que che sigue tocando ir a traballar. Pois ahora mesmo estou ocupando dun centro escolar. Nese centro escolar pois hai un grupo de monxas. Pois son 6 personas as que teño que dar de comer regularmente. Entón, pois, a empresa decide destinar parte do meu tempo laboral a ese apartado. Así estamos con 3 horas diarias e o resto do tempo, pois, sin saber o que vai facer con a nosa empresa, por decirlo de alguma maneira. Claro, porque nesa situación, ademais, atopense agora moitas empresas nas que ofrecen servicios a moitos lugares, no teu caso, además, incluso centros escolares, que evidentemente agora pechan, independentemente de que non continuara este período de confinamento, habería que engadirlle que remata o período e engádense as vacacións de Semana Santa, co cual xa son mínimo outra semana máis, e visto o panorama que temos agora mesmo, sin dúbida creo que imos a ter que falar de mínimo outros 15 días máis, non? Tamén digo que por outro lado sería absurdo deixar a Semana Santa como libre albedrío outra vez, porque non, a medida de 2 semanas acabaríase en 3 días. Entón hai que ser un pouco, ir máis alá do que poida pasar, non? Ser un pouco optimistas neste aspecto. Como levas todo este tema de ir a traballar? Como son as medidas de seguridade? As monxas que che din que están... Elas que están ademais nun centro religioso, tamén un pouco é unha situación complicada porque elas conviven de xeito todos os días. A ver, non é un centro religioso como tal, sino é, pois, chamémoslle máis como unha residencia, donde eu, no apartado de cociña, estou estrictamente eu só. Non hai ninguén máis que poida, vamos a decir, contaminar o entorno, por decirlo de alguma maneira. Hai un montacargas no cual se sube a comida para non ter o máis mínimo contacto. E, lóxicamente, pois, ao chegar ao traballo, pois, unha limpieza de mans, limpieza de cara, uniforme de traballo, perfectamente limpio, o sea, non ten contacto coa calle como tal, pois con moito cuidado, o sea, sabemos que non aguanta a temperatura moi ben, entón o importante despois de cociñar é como manipular ese alimento hasta que elas o reciben, non? E cales son esas preocupacións, esas precaucións, non preocupacións, non? Di aquí, Conchi, que sorte teñen esas monxas. Por suposto que sí. Gracias, Conchi. Decía, que tipo de medidas tes que tomar para traballar? Quero decir, todas esas medidas de limpeza, de higiene, todo eso, en todos os procesos, porque ademais o proceso de cociñar é un proceso que ten diferentes fases, non? Que traballo faz para eso? Pois, o que che digo, intentar que nadie interfiera nesa manipulación, ter unhas superficies perfectamente desinfectadas,
e todos os días ao rematar, pois utilizar unha solución clorada para deixar todo desinfectado e ao día seguinte, coa certeza de que nadie entrou nas instalacións, pois retomar o traballo como se fai habitualmente. É simplemente o que faz de maneira normal nun restaurante, pois darlle unha voltiña máis, non? Pero prácticamente un cociñeiro que traballa limpio e ordenado non ten problema nesta situación. Non, que nadie malinterprete, Non, non, por suposto, non, pero bueno, sí que é interesante que se coñeza, non? Mira, están entrando ademais por aquí tamén cociñeiros, vos amigos como Javier Fins, que está unindo a conversa. En todo caso, ti vas a estar facendo este traballo todo o tempo durante este confinamento, non? Non hai... Hasta que se retomen as clases. Eu normalmente a actividade que teño son entre 150 a 160 cativos todos os días. Todos os días? Sí. Bueno, esto... Foi un cambio, bueno, ti que me conoces, foi un cambio bastante drástico na miña trayectoria. É que quería chegar aí, non? Isto era un poquinho por poñer en antecedentes como está sendo a vosa este período voso de confinamento, non? O que nos toca un pouco a vos. Comenta aquí, aproveito eso, como está facendo o maestro Pepe Oliveira, que podedes facer as vosas preguntas. Pregunta Jesús, crees que van a cambiar os protocolos na hostelería? En algúns aspectos sí que deberían cambiar, porque é verdad que moitas veces non somos todo higiénicos que deberíamos, non? Pois quizás moitas veces, eu pola miña experiencia, tratas o produto como si o recibices o recolleses no supermercado, levases para casa, e na casa sabes que todo o mundo, pois, bueno, traballas un pouquiño máis a súa maneira, non? Vamos a decir así. Non por iso quere decir que, pois, as abuelas traballaron así toda a vida e, pois, nunca houve problema, non? Pero, pois, sí é verdad que na hostelería hai que ter conta que un pequeno fallo pode perxudicar a máis dunha persoa. Entón, cando estas situacións están moi ben para abrirnos un pouco os ollos, polo menos a min agora que o meu público ahora mismo neste tempo é de 6 persoas cunha idade moi avanzada. Claro. Entón, a mínima contaminación que eu lles poida aportar pode ser moi perigosa para a súa saúde. Entón, pois, vaiche darlle unha voltiña e estar moito máis en guardia, que é o que deberíamos facer todos. Bueno, aí está o que di precisamente a nosa amiga Mónica Cernadas, tan importantes son os protocolos como o seu cumprimento. De nada vale que teñas os protocolos se non os levas a cabo, se te saltas, te vas saltando cousas polo camiño, porque, bueno, isto xa non fai falta, total, e ao final... Realmente, perdón que te interrumpa, protocolo está moi ben, pero sona moi serio, non? O que hai que traballar é de maneira coherente. É saber que si algo tan básico como si un coitelo está de cortar peixe, pois non custa nada darlle unha agüiña para cortar unha carne despois, entendes? É evidente, é evidente. Bueno, o sea, a vagancia influye tamén moito neses aspectos. Nun ratiño contamos, para os que non o coñezades, quen é Jesús Méndez, o chef. Nati, que neste caso adícase, pois, atención ao cliente, pero que seguro que tes levado a cabo moitas aventuras, pero é o que aguanta o cociñeiro. Que aguantar un cociñeiro ou unha cociñeira non é nada fácil, non é nada fácil. Para nada. Tienen un genio, non sei de onde lo sacan. Eu quero que Nati conte como é o cociñeiro fora da cociña. Eso imos a contarlo. Complicado de llevar. Bueno, Arantxa comenta aí tamén, exacto, todos cando ocorre algo poñémonos as pilas, despois ven a relaxación, pois sí, efectivamente. Pero bueno, está ben aí, saúdos a Pablo, saúdos a Carlos. Nada, Emilio está en formato sálvame, que conte Nati, que conte Nati, está en formato sálvame. Bueno, eu quería deciros, bueno, vamos a hacer unha cousa así un pouco... Non me vas a gravar máis. Imos a facer unha cousa un pouco tola, vale?
Aí está a Mónica, di un cociñeiro con serio. Sí, un pouco raro sí que é, xa cho digo, Bueno, isto vamos contar. Jesús é cociñeiro, vale? Pero empezou sendo, creo que carpinteiro. Ou non sei se primeiro foi carpinteiro ou primeiro foi DJ. Destes de DJ que poñan o do Fari, Pois... Eu penso que foi parello, Bueno, o que llevamos a pedir hoxe a Jesús, sabedes que normalmente eu recurro a este cacharriño que teño aquí, que lle digo, ok Google, saluda a Jesús. Hola, Jesús. Espero que estés teniendo un día estupendo. Anda. Hola, claro. E entón lle solo pedir música, vale? Pero que pasa? Que Jesús é DJ, Entón, bueno, Luis Misa Rodríguez que che manda un abrazo. Calamar, un abrazo, Luis. Bueno, pois este elemento de aquí é DJ tamén, vale? Entón dixen, pois xa que eres DJ, e aínda que falemos de cociña, de gastronomía e do coronavirus, pois vas poñer ti a música. E iso foi o que lle pedín. Así que o señor Jesús Méndez vainos a poñer a primeira peza coa que imos a comezar. A ver, adiante, Jesús. Así... ¿Cómo? Pero Perdona, que isto non estaba negociado aquí. Que non estaba negociado. Ponte aí e prepárame unha peza e vas a pinchar aquí en directo. Unha peza de baile. Como é o teu nome? No, pero non está podo pinchar, home. Bueno. Non empeces a poñer pega. ¿Tengo que bailar o como vai a cosa? Claro, ti baila, como a min, bailamos ti máis eu, Vale. E todos os que estades aí escoitando e vendo. Jesús, como é o teu nome profesional de DJ? Jesús Méndez, igual. No me lo puedo creer. Non tes ningún nome... Imos chamarte... ¿Quieres saber mi nombre tamén artístico? Claro, nome artístico, claro. Chuli Matraquillo, pode ser, ou así. Bueno, algúns o coñecemos como DJ Perillas. Pero a ver, que queres que faga? Que non estaba negociado, DJ Influencer. Non, es guapinfluencer. Ah, es verdad, guapinfluencer. DJ guapinfluencer. Jesús, a ver, ¿vas a pinchar música o non vas a pinchar música? Déjame ver, porque me lías. Hombre, a ver, si queréis yo canto. No canto muy bien, pero... para rellenar está bien. Con todos vos, DJ Guapinfluencer, Jesús Méndez, en directo. O mellor a gogó, Bueno, hai que ver, temos moita xente maior aquí, Jesús, porque Emilio Vila tocamos outros caos. Emilio Vila acaba de decir que isto parece o Magnolia de Tui fai 20 anos. No estaba, Esto es un fake. Qué barbaridade. Bueno, pois isto era un precedente fantástico para entender quen é Jesús Méndez. Jesús, apaga el cacharro. Bueno, esto era para poñernos en antecedentes de quen é Jesús Méndez, ¿no? Porque como sabes... Pero una sintonía, tío, creo que non me gusta. No que tengo esta sintonía outra vez. Que queres? ¿Se pone unha sintonía para ti ou como esto? A ver, que queres?
No, tiñas que pôr música por detrás, así, rollito sensual, sabes? Rollito sensual. Oye, dar un artista que tienes que escuchar, que se llama Miles Sanko. ¿Miles qué? Miles Sanko. Bueno, di aquí... Acabo de decir aquí, di Isa, a miña filla entrou na sala e me di, pero isto é en serio? Pois definir isto como serio é relativo, vale? Isa, dille a túa filla que somos así, o show consiste nesto precisamente. Bueno, vamos a contar que Jesús Méndez mellor que o conte el, verdade? Jesús, no, que preguntes, a ver, contalle a xente como chegas. Aproveito para saludar aquí a Teo Llanota, a Miguel Veiga, que entran por aí. Saúdos a todos e a todas, Bueno, Jesús, que é un chef que eu coñecín na etapa na que estaba realmente na trastenda, bueno, máis personalmente na trastienda do 4, non? En Vigo. Pero contalle a xente como chegas a tío da cociña, porque ti facías outras cousas, non? Pois, se te digo a verdade, podo decir que pola crisis, prácticamente. Porque na empresa onde eu traballaba en carpintería, creo recordar que éramos 31, 32 en plantilla, pois quedaran 7 persoas. O sea que imagínate. E estabas, ti dedicabaste a carpintería, quede claro. Sí, sí, eu empecé traballando de carpinteiro, o sea... E con que anos? E me sigue gustando. Pois pode ser que con 18 ou 19, non sei, por aí. Con 19, vale. O de DJ era de antes ou de despois? De antes. O sea, antes, o sea, era xa cocodrilo antes, vale? Sí. O de DJ, como che veo o de DJ? A ver, contame. Pois, porque meu irmán comprou un plato e unha mesa. E ao final, useno eu e el non. Esa, eu creo que é o resumen máis importante que podo facer así. O sea, realmente quen comprou o plato e a mesa para mezclar era Iván, ¿no? Claro, pero Iván igual cando comprou non se dou conta de que porque realmente él sí que quería cociñar, non? Non ti. No, é que o problema é que de cativo cociñaba eu, non el. Ah. Pero... Vale, eu non sei se me estou metendo nun lío, pero... Métete. Pero vamos a seguir. Métete no lío. Podes sair da casa hasta dentro de 15 días, pues mira. Mira, métete no lío porque realmente... Estou aquí axustando isto un poquinho para que se vos vese un poquinho mellor, vale? Realmente esta entrevista hoxe iba a ser con un invitado sorpresa, vale? E a miña idea era que dentro desta entrevista entrase de repente Iván Méndez, que é o irmán de Jesús Méndez, pero ten a súa filla maliña. Mira, estes días as cousas hai que darlles a prioridade que hai que darlles, entón non podía entrar connosco agora. Decía eu, pero o de dedicarse a estudiar cociña veulle antes a él ou antes a ti? Como foi eso? No, veulle antes a él. O sea, que él xa dende un principio estudiou directamente para o de cociña, non? No, él estudiou para o de cociña tamén tarde. O sea que estudiou tarde tamén para o de cociña. Pero non recordo ahora mismo, ano non che podo decir. Sodes cociñeiros tardíos, entón, non? Sí, pois eu fai 10 anos pois Iván non sei os que leva, pero o vello que é, pois levará bastante. Claro, é o que iba a decir a cuestión de nada. Pero entón, con 19 estabas facendo carpintería, puxeches a estudiar cociña ou como foi o tema? No, eu terminé aí, estuve un ano en Madrid estudiando sonido. Ajá. Estuve estudiando grabación e produción musical en estudio de grabación. Vale, entón, pois ao vir pa aquí, estuve traballando nunha empresa de sonido pois non sei, ocurriuseme estudiar así de repente, porque o mirei como un futuro máis estable, máis dábaseme ben, gustábame, pois ao final pois decidín facelo profesional.
Foi ademais nun tempo non que todavía non había ese boom de repente de todo o mundo querer estudiar cociña, non? No, para nada. Falamos do ano 2010 ou non sei. Bueno, aí estaba xa empezando a comezar a estoupar todo este mundo da gastronomía, non? Está claro. E estudiaches en donde? En Vigo? No Carlos Soroza, en Pontevedra. En Pontevedra, no Carlos Soroza, non? Sí. Bueno, e dende ese momento que remataches os estudios de cociña, cal foi un pouco o teu percorrido? Por onde fuches? Pois, para arriba, tipo misil. Estuve con Iván en Mondariz, no balneario. Bueno, fixen parte das miñas prácticas fixenas en Casa Solla. Despois estuve con Iván en Mondariz, pasén a ser segundo do de etapa en Cepa, fui xefe de cociña do Grupo Run en Vigo, despois xefe de cociña da trastienda. E polo medio, pois, algunha cousa máis que non tampouco é moi reseñable. Bueno, e agora... Por tempo nin porro. Deixaches un pouco esa parte máis de primeira liña da cociña para facer o que estás facendo agora mismo. Sí, hubo entre medias outra cousa, pero bueno, gústame cociñar e volvín a cociñar. Isto, por qué? Quero decir, decían, mira, pois en ese ano Pepe Oliveira estaba facendo o nocturno en Vilamarín. Mirade que curioso, Que grande, Pepe. Pois... Pepe! Por certo... Un saludo para Mari Carmen tamén, que nos está vendo. Efectivamente, saúdo a Mari Carmen. Mari Carmen, enviamos un bico moi grande porque, ademais, por certo, aproveito para que entredes nas redes de turismo de Coureiro e todo eso, porque está publicado a perda de Maxi, o can de Mari Carmen, pois, bueno, si por casualidade poidéramos botar unha man o que sea ou compartir, porque sigue sin aparecer, Mari Carmen, agardo de verdade de corazón de que apareza. Mandamos un bico moi grande dende aquí. Aproveito para saudar a miña nai, que tamén acaba de entrar, por certo. Hola, mamá, como estamos? Hola, mamá de... Adriana está aí, fala continuamente, pon cousas, entón chega o momento que me perdo, non son capaz de tal. Bueno, Carlos Javier está que cando remate a cuarentena van ter que mercarche un Chester. Xa o sei, eu xa pensei, porque a mí o sofá o sofá que teño aquí non me convence, entón por eso non puxe, pero me mola o do Chester, irvos sentando... Bailo con caixas de Chester, home. Irvos sentando aí un a outro e tal, bueno, pois estaría ben. E a pregunta que quería facerlle a Jesús, que pasa? Chega un momento que tamén todo cansa, non? No, ou necesitas facer un reseteo? Que a saúde non pode chamar a atención con 34 anos. E cando a saúde empeza a chamar a atención con 34 anos, eu teño un problema. E os que están ao meu alrededor teñen un problema porque eu estou frustrado, porque estou deprimido, porque estou de mala gana todo o día. Entón, pois hai que tomar unha decisión. Que non é fácil, pero si queres ser sincero contigo mismo e coa xente que aprecias, pois debes tomar unha decisión. Falamos de saúde física e mental, ¿no? Que está pasando? A ver, vou tratar de plantexar isto sin querer facer leña da árbore caída, ni moito menos, non? Pero toda esta burbulla da gastronomía nos conleva tamén a que empecemos a facer un pouco as cousas o tolo, non? Incluso quen dirixe os establecementos, quen está, quero decir, non estamos centrando ben a xogada, estamos todos querendo un pouco estar moi fronte aos focos, e en moitos casos estamos perxudicando todo o traballo que hai detrás para poder chegar aí, non? Non sei que pasa, quero decir, a ti algo, hai algo que dixeches hasta aquí, non? E eu sei que non eres o único, coñezo moitos que están un pouco nese punto tamén, non? Que está pasando con isto da gastronomía? Cal é a tua reflexión? É que sabes que o tema
Bueno, para eso estamos aquí. Ponme aí así un pouco raro falar deste tema. Pasa que hai un exceso de presión. Pasa que calquera individuo ten a liberdade de opinar sobre o teu traballo. Pasa que as condicións de traballo siguen sendo malas. Pasan que é moi complicado conciliar, ter unha vida fora dese círculo, porque se te despistas parece que estás fora, non? Falta cariño, falta respeto de cara á profesión, faltan moitísimas cousas. E falta que se eu teño un restaurante pequeno, xa poñéndome desde outro lado, se estou afogado de pagos, pois lóxicamente non é lóxico pagar os empregados, pero por desgracia son os que os pagan, non? Porque se eu non quero traballar por 1.000 euros, pois habrá xente que sí que queira traballar por 1.000 euros e, como non se valora o suficiente a formación, pois calquer individuo pode traballar como cociñeiro ou se cree que pode traballar como cociñeiro. Hai unha parte afectada e implicada cando pasas unha situación como esa, non solamente na hostelería, sino pois noutras profesións, non? Pero neste caso toca a hostelería. Como vive isto a parella dun cociñeiro? Hoxe por hoxe, falo dun cociñeiro hoxe en día, non? Coa presión social que existe ao redor da cociña, co de repente a pompa e boato que hai ao redor dela. Como vive a parella dun chef esta situación, Nati? Es complicado porque... Bueno, voy a hablar en castellano, ¿vale? Porque si no me lío. No te preocupes. Es complicado porque una persona que trabaja en la cocina trabaja un montón de horas, después en casa está lo mínimo, llega a las tantas de la noche, es que no haces vida con él, vamos. Y sí, te gusta la profesión, te gusta lo que haces, pero eso no es vivir, eso es vivir para trabajar. Y yo, la verdad, no entiendo en la vida que sea vivir para trabajar en vez de trabajar para vivir, no sé. Es una cosa que, o sea, toda su vida la ha invertido ahí, ha perdido unos años de su vida, ha perdido relacionarse con gente, ha estado metido ahí y eso, yo creo, vamos, yo si estuviera ahí me generaría un estrés y es que no hay nada que digas, vale, estoy ahí todo ese tiempo, pero es que es algo fructífero para el día de mañana, para algo, no. Mira, dice... vamos a matizar e non decir malgastar anos de vida porque non é verdad, non? Non, é unha forma de falar con pasión. Sí, claro, eso sí, pois a veces perdes outros aspectos da túa vida, non? Decía, entón, traten chegar moi rápido aos obxectivos que te marcas e iso conleva que polo camiño va deixando cousas que, claro, sin darte conta, pois... Decía Pepe Oliveira, hai xa un montón de anos que un home me dixo, nunca traballes onde os demais vayan a divertirse. Saudamos a Quique Piñeiro, noso querido Quique, un bico grande compañeiro, Ana Fente que tamén entrou por aí. Temos pregunta de Emilio, di aí Isa que non valoramos ni respetamos, efectivamente. Espera, vou agardar esa pregunta, Emilio, para rematar un pouco este bloque e logo entramos un pouco en proxectos actuais, en que son cosas actuais, porque sei que che estou aburrindo, Emilio, pero agarda, díxame coller carrerilla. Bueno, vouche dar un pouco de relax, quero que vamos a poñer un poquinho de música, por suposto, con nosa amiga esta, señora esta que falo con ela, vale? Voulle deixar que elixa unha canción a nosa querida Nati. Nati, a ver, un artista, o teu favorito? Como una ola. No, una canción que estos días está sonando con fuerza y yo creo que merece, o sea, es para lo que estamos viviendo. Resistiré. Bueno, ¿en qué versión quieres? ¿A del dúo dinámico? Esa, que mola más. Ok, Google, ponme Resistiré del dúo dinámico. Perfecto, Resistiré de dúo dinámico. Todos, lo arriba, pongo en YouTube Music. Venga, sí, eso. Venga, todos a bailar.
Cuando pierda todas las partidas, cuando duerma con la soledad, Estamos aquí sonando en playback. cuando se me cierren las salidas y la noche no me deje en paz, cuando sienta miedo del silencio, cuando cueste mantenerse en pie, cuando se revelen los recuerdos y me pongan Venga, contra vivos la todos. pared, resistiré, erguido frente a todo, me volveré de hierro para endurecer la piel, y aunque los vientos de la vida soplen fuerte, soy como el junco que se dobla, pero siempre sigue en pie. Resistiré para seguir viviendo, soportaré, rendiré, y aunque los sueños se me rompan en pedazos, resistiré, resistiré. Aí. Este é un bo xeito tamén de facer exercicio, acompañarnos nos Comer e Falar Live, e bailar con nós. E deixádeme volver atrás un momentillo. Nosotros hicimos nuestra rutina de ejercicio, importante. Hacer ejercicio en casa. Aí, así me gusta, Que lo diga yo parece mentira, pero sí, hacer ejercicio en casa. Estamos comiendo mucho. Deixádeme repasar un pouco os comentarios que había hasta ahora. Bueno, saúdos a Datu Iván. Decía, bueno, aquí Liz Ochoa está bailando, aplaudindo Pepe Oliveira. E Conchi, penso que a vosa profesión está sendo moi valorada nos últimos tempos, e a eso é grazas a que vos esforzades, a ver, deixame, porque estou tentando ler todo o texto, eso. Vos esforzades en estar actualizados e ben informados. Agora xa hai rapaces que queren ser cociñeiros, e seguros que hai uns anos isto non pasaba. Javier Fin se está flipando, di, hostias, que me perdí. Isa cantando, Emilio pon un cohete ou algo así, non sei, unha guitarra, di bravo. Bueno, eso, para repasar. José Manuel, dime. Que moi ben que queiran estudiar cociña, pero que a realidade do que se ve na televisión e na maioría dos realities non é a realidade dunha cociña, que iso é que moita xente descoñece. Claro, ese é un concepto que temos do que temos falado moitas veces, non? O problema é que a televisión, sobre todo, está magnificando moito o que é o concepto de ser cociñeiro e convertindo nunha operación triunfo, non? De que cando sales de un programa de televisión vas a triunfar e vas a ser todo o que queiras, non? E non é así. E o problema é cando os rapaces chegan á escola e creen que se estudian cociña para ser grandes chefs, e pasa un error moi grande. E eu estes días falarei ademais, porque quero falar tamén con dos vos amigos que están alá en Noruega, ou creo que siguen por alá, e que tamén así nos conten un pouco como está sendo a cousa por aí, non? Que o meu querido Alex Veiga decía que, claro, o problema é cando sales da escola e pretendes montar un negocio nada máis saír, cando o que necesitas realmente é irte a bregar, a currar, a moverte por aí, aprender e incluso traballar por moi poucos cartos, porque vas a aprender, non? O problema é que moitos rapaces que salen da escola non valoran, non son conscientes do valor desa aprendizaxe, e ese tal vez un problema tamén importante, non? Estamos lendo os comentarios. Estaba vendo aquí tamén os comentarios. Decía Conchi, certo, pero hai unha posta en valor de profesión que antes non había, por suposto. Liz di que a verdade verdadeira é outra. Pablo Sobrado, que é profesor de hostelería, di que hai moitos Masterchef. E Isa González di: no veáis a Chicote, es deprimente, sacas ganas de ir a comer fora. Canto hai de real e canto hai de show en cousas como de Chicote, Jesús? Pois máis de unha poderías quedar asustado. Sí, non? Te digo sinceramente, sí. Pero simplemente por ese descoñecemento, Xosé Manuel.
Porque hai xente que non sabe que se desmontan partes de cociña, porque hai xente que non se involucra, porque, bueno, por todo. Porque ao final, se faz 13 horas, non se apetece botar 2 horas máis limpando, por moitas cousas. A ver, los concursos lo que muestran, al fin, es la parte bonita de la cocina. Pero después hay muchas más cosas detrás que esa parte de creatividad y cocinar, que es lo que gusta. No, después hay muchas más cosas que eso. Nati, cantas voltas lle dá o que tes aí ao lado a un plato cada vez que diseña un plato? Cantas voltas lle dá? Bueno, también he de decir que él es bastante indeciso, pero yo soy bastante crítica también. Agora entramos neso, pero quería saber primeiro, na parte de traballar, cando Jesús está traballando nun plato, canto tempo lle pasa dando voltas a cabeza hasta que sale o que el quere? Canto tempo pasa? E canto tempo hai que sufrir as probas? Es que no es algo... Mucho. No es algo que planee, no sé, tarda muchísimo. Días. Puede hasta semanas. Canto fai, o sea, canto vos... Yo lo desmonto. Canto fai que vos coñecedes? Bueno, juntos llevamos 10 años. 10 anos, non? Sí. Bueno, Jesús, a ti vai a marcha, verdad? Vaime. Porque Jesús vai e acaba cunha persoa que é a persoa máis crítica do planeta. Mais? Soy paz e amor. A máis crítica do planeta, co tema gastronómico. No, e Alberto soy paz e amor, non? Sí, pero é a máis crítica do planeta. Eso sí. Xa vos lo digo. Como llevas eso, Jesús? Pues ben, como levar, está ben que te critiquen. O sea, hai unha cousa moi clara. Si a ti ninguén te critica, é que non lle importas a ninguén. Si alguén te critica, pues é que algo ou te aprecia ou te ten unha manía negra, pero por lo menos está pendiente de ti, sabes o que te quero decir? Las críticas siempre son buenas, eso está claro. Eu creo que o decía moi ben Miguel na entrevista de ayer, ¿no? Con profesor, creo que era que lle decía que o día que che deixe de dicir as cousas é que non me vas a importar. Entón, como me importas, creo na capacidade que tes, pois digo as cousas. Estaba facendo aquí unha proba, non sei, estades aí? Non sei. ¿Qué está haciendo, José? ¿Qué está haciendo? Non me cambia la tele, Non, estaba facendo aquí unha proba, pero creo que... creo que non saliu ben. Non saliu ben, non. Estaba aquí tentando unir a conversa a Emilio e Adriana, que estaban pola mañán. Nada, fricadas que fago eu aquí no directo. Sigues probando, sigues de probas. Non sei se espera. Se ha unido. Se ha unido, e por que non a vemos? A ver, Adriana, que faz? No quiero. A ver. Echa iso. É que non... Emilio, ponte calzoncillos. A ver, aí está, mira. É que gustoume facer esta conexión porque Emilio e Adriana están nos mércores de viños, entón deben de estar xa. ¿Ves? Aí están. ¿Y Emilio? ¿Dónde está Emilio? Que no lo veo. Está aí. Una cousa. Que non lo habían notado. Unha cousa. Sí. Interrumpimos o mércores de viños para mirar estes rapaces. Pois sí, É que quería pedir un aplauso e así somos máis para que se escoite ben o aplauso. A ver, aplaudide todos. Que bonito. Eso, colga ti, vale?
Cuelga tú. No. Cuelga tonto, cuelga tú. No, cuelga tú. A colgar. Colga. A ver, que di por aquí, deixa ver que di a xente. Josito está quieto, vale, Pepi, xa me paro. Aquí xa di que é máis de chuletón, sí, pero sí. Conecta o Skype aí, por favor. Eso é o que quero. Non sei se Conchi, instalache xa o Skype. Di que hai que cambiar o pixama todos os días. Agora temos que estar máis presentables que cando saímos, claro, porque en calquer momento chámote. Claro. Ahora discútese por cousas como sacar a basura, entendes? Claro. Y forma incrustado en el cuerpo. Que yo me lo tuve que quitar porque es que estaba en mí. Que bueno, a verdade é que, mirade, solamente por estes momentos que pasamos ao longo destas entrevistas, a verdade é que eu creo que xa paga a pena todo e agardo que vos estedes pasando igual de ben. Antes de entrar na reta final, e falar de proxectos actuais ou futuros, vale? Un poquinho de música, escolle ti, de todos os xeitos, aviso, rematamos pinchando ti, o programa, vale? Agora pídeme algo. Sintonía, rematamos coa sintonía. A ver, que te apetece escoitar? A ver. Pon ese que che digo eu, ou pon Ortiga, hombre. Que é moi festivo. Imos a comportarnos, Jesús, por favor. Pois pon o que che dixen, Mail Sanco. Mail Sanco. Mail Sanco. A ver que, espera. Eu vou decir a esta señora, a ver que fai, Ok, Google. Ponme música de Mail Sanco. A ver o que De lle acuerdo, voy a reproducir Mail Sanco en YouTube Music. Josito, baby, ven aquí, mi amor. Listen to your heart. Hey, baby. And the song it sings, telling me to be strong for a minute. Master of my fate, captain of my soul. I know where I belong for a minute. Yeah, let yourself go, but don't ever change, nor apologize for a minute. I'm just being me, I'm just being me, I'm just being me. I'm not perfect, and I'll never be, but I fight for all to see that this time I'm just being me. I'm not perfect, and I'll never be, but I fight for all to see that this time I'm just being me. Emilio está se rindo porque, claro, estaba bailando eu solo comigo mesmo. É unha pena no que quedan os corpos e as mentes, é a verdade que ímos a facer, ou eso, ou bailar ca gata. E a gata leva 2 días que con isto das entrevistas... Cada vez que lle falas ao teu Google, activas o teléfono, macho. Como que? Que? Cada vez que lle falas ao teu Google, activas o teléfono. Bueno, creo que lle pasa. José, como estás en Skype? J.m.g.b. Así. J.m.g.b. Emilio, menudos comentarios. Sí, non, Emilio con esto da xornada de viños non vos quero contar como anda. Bueno, estamos na recta final. Para os que vos fuches incorporando por aí, aproveito para saudar a Esther Medina, que me pareceu que entrou por aí. Estamos facendo estos Comer e Falar live. Non, Adriana, a gata xa me escapa. Despois das outras 3 conexións que levo xa non quere bailar comigo, xa escapa directamente. A mí escapou a miña gata tamén. Xa ves, saliu que está facendo a cena ou que? No, mira. Oh, aí está. Como se chama o bichiño? Lola. Lola, hola Lola. Decía... Está rapada como un león. Decía vos que estades entrando de vez en cando,
que estamos nestos comer e falar live, entrevistando, charlando con vos amigos e vos profesionais, contando un poquinho pois historias, botando unhas risas de vez en cando e tamén coñecendo un pouco como está sendo estes días. Quería falar precisamente, como vos dixen, queremos que non solamente sexa para falar de gastronomía, sino para falar de moitas cousas e sobre todo se pode ser tamén para conectar con xente en diferentes puntos de Galicia, de España ou do mundo que podan contarnos como está sendo alá onde están a situación, vale? Podedes buscarme por Skype j.m.g.b. vale? Para que aí xa sei que vai entrar o discurso do rei. Tárdeme que nos quedan 7 minutos, por favor, por favor, bueno, agardo que isto sexa máis entretido que o discurso do rei, eso é a miña esperanza persoal, vale? Entón que queremos coñecer, insisto, a situación que viven o resto de persoas, incluso pois poder charlar un ratiño. Ti tes unha tía en Barcelona, verdad? Unha prima, perdón. E nos contaba, e creo que podemos contar, enviamos un saudiño, por certo, e moito ánimo, que, bueno, ela está pasando por unha experiencia complicada e que está vivindo un pouco esta complicación que é o tema todo do confinamento, non? Sí, bueno, contábanos que sigue indo a traballar e que lógicamente que as condicións da empresa que non son todo o serias que deberían ser, non? Entón, bueno, pois aparte ela ten a súa nai que é unha persoa de risco, pois imagínate, pois andas todo o día nervioso, todo o día con moitísimo cuidado, bueno, levando a situación así. Porque ela está traballando en un sector relacionado coa sanidade, co laboratorio, como é un pouco eso? Contame. Eu sei que leva o departamento de saúde da empresa, non? Entón, pois, lógicamente están tomando pois medidas para que non haya pois situacións incómodas para ninguén, por decirlo de alguma maneira. Bueno, pois estaremos pendientes, insisto, a ver se encontra con máis ánimo nos próximos días e podemos charlar con ela e que nos conte a súa experiencia. E o mismo vos digo a todos vos e a todas vos, vale? Gustaríanos eso, non solamente pasar estos ratos de risa, sino ser tamén unha vía de comunicación, de contar as cousas que están pasando por aí. Nos tentaremos conectar. Estou pendente de falar con un bo amigo en Chile, por exemplo, o cociñeiro en Chile, un chileno que está en Australia, perdón, con Jerónimo Rosas, e, bueno, con alguna persona máis que está por aí. Jesús, quedan os 5 minutos. Estás con este traballo, pero todo o mundo pregunta, incluído Emilio Vila, que nos digas o que é o de Méndez Bros. Pois iso é simplemente unha desas cousas que temos Iván máis eu, donde calquera nos pode poñerse en contacto con nós, pedirnos un asesoramento, unha proposta gastronómica, un show cooking, calquer tangallada que se lle ocurra, vamos. Bueno, en todo caso, que nós pois estemos aí, pois que se poña en contacto e eu sinto polo menos de ver en acción os dous xuntos. Eu sigo pensando e agardando a que chegue ese día no que teñamos un proxecto en marcha dos dous irmáns. Eso agardo. Xa falaremos con Iván tamén nestes días vindeiros, vale? Grazas aos dous por regalarnos este ratiño do voso tempo, facernos partícipes de estar na vosa casa, igual que estades na miña. Estamos todos na vosa. Os imos a cortar puntualmente porque haberá xente que teña intención de escoitar o que quere decir o rei, outros non temos moito interés, pero bueno, eso é unha cuestión que chegado este punto... Non creo que me vaya a solucionar la vida, la verdad. Bueno, podemos cada un decidir, afortunadamente temos esa liberdade, non? Pero bueno, sí queremos respetar que haxa xente que queira. Mañán voltaremos, xa iremos anunciando quen serán os invitados de mañán. Lembrade, conexión a 1 e conexión ás 8 da tarde, vale? Ves, Jesús se está preparando porque ten que pechar el programa, coa música. Nati, grazas sempre pola túa simpatía, polo teu sorriso e por aguantar esa... Yo soy de... Ti es das miñas, xa o sei. Sí, para rellenar, vamos, pero bueno. Ti estás aí para contarnos moitas cousas. A todos. Que brutiña é. Entón, repito, mañán estaremos de volta a 1. Deixo-vos o correo electrónico comerefalar.si radio, todo xunto, comerefalar.si radio@gmail.com. Enviádenos se tedes algún contacto de alguna persoa ou calquer cousa que nos querades comentar, hasta peticións musicais se queredes tamén,
Grazas tamén a todos vos e a todas vos por estar aí todos estes días, xuntándose con nós, un pequeno grau de area para pasar estes días un pouco mellor, e non nos agobiemos, que isto non é tampouco para volverse tolos isto de que estemos pechados na casa, vale? O problema non é que estemos pechados na casa, é a sensación de saber que non pode sair, pero estar pechados na casa, pois mira, moita xente non pode facelo. Así que vamos a sacar a basura e salir ás ventanas. Eso, imos a relaxarnos, a tranquilizarnos e a disfrutar das cousas que temos para facer, que son moitas, hai casi non tempo a facelas todas, vale? Nós estaremos aquí mañán outra vez a unha, tentando eso, animarvos, facervos un rato agradable, facer que participedes tamén e nos contedes cousas. Con Jesús, con DJ Guapinfluencer, imos a pechar hoxe, que nos poña o que queira. Veña, dalle caña, Jesús. Gracias. Eso non vale, é a sintonía do programa. Grazas a todos e a todas. Mañán estamos aquí, a unha. Chao. Van a ser las 9, marchamos. Mañán estamos aquí otra vez. Gracias de verdad, de corazón, a todos y a todas. Chao.